uns lugares, unhas sensacións, unhas emocións, un recordo de cada un, de esas mañas cos abuelos ou cos pais ou cando aprendes a andar na bicicleta. Son moitísimos recordos que tes en común cando eres pequeno e xurden desa idea e despois simplemente temos que pôr en común os lugares e o proceso de obra. Falamos de memoria, pero non de memoria en xeral, senón falamos de unhos espacios emocionais, non? Que habitan de alguna forma a memoria e que se xeneran pois na primeira época da vida, non? Eses recordos dos que falamos son de alguna maneira espacios comuns que todos temos, o sea, porque todo o mundo, aínda que o recordo en concreto, cos matices concretos, pois cada un teña os seus, pero ese tipo de recordos, o sea, os temos todos. Entón, son lugares que son moi fáciles de comprender e de compartir. Sí, sí. E, bueno, e así fixamos. Chegábamos a puntos abstractos moi comuns. Sí, sí. Toño, digamos que é unha das linguaxes nas que se sinte confortable a pintura, é unha linguaxe na que me sinto cómodo a fotografía, e o que nos interesa, o que queríamos explorar é ese punto de tanxencia entre a fotografía e a pintura, ¿no? Como facelas de alguna maneira rozar, en algún momento colisionar, para ver de que maneira se complementan e dialogan. E entonces, de os dous puntos, crear unha especie de unidade que sexa pues, máis suxerente ou máis evocadora. Sí, son outra linguaxe máis. Non atopar solo na linguaxe verbal, pois pues, engadir técnicas de outras linguaxes plásticas. Comunicación fluida, un entendemento como máis al lado verbal e bueno, era, pues, elevábamos tempo con gana de facer algo xuntos. Un camiño do pasado que che levou por a coñecer xente, amizades e cousas destas, sempre atopas polo camiño xente como a Rubén. Entón, neses recordos e nesa xente, pois xurde un pouco facer memoria de cando eres cativo e creo que coido que Rubén era unha das mellores persoas que podía dialogar con esos recordos de pequeno e todo isto que vemos aquí hoxe.